Este capitalismo afectivo do eu, xente que me aporte todo para min, leva as persoas, para falar en linguaxe capitalista, a confundir o respecto por elas con un cheque en branco onde poñen elas o que lles dá a gana de que queren recibir. E logo está o mirar por min, que di a xente, cada quen mira por si. E aquí eu teño claro. Se eu che quero como és, respecto a túa totalidade, que non é perfecta porque és un ser humano, respecto a túa forma de amosar o afecto, o teu ritmo de vida en xeral. E ti non ves iso e daquela andas ao chou, estás facendo calquera cousa menos mirar por ti. Non está mirando por si unha persoa que ignora en ti iso que eu digo que debes saber, a forma na que amosas o afecto, e ignora o respecto enorme que lle tes cando lle permites ser quen é. Non mira por si. De feito, non é quen de verse. E eu aquí teño moi claro. Este capitalismo afectivo ten as persoas absolutamente desconectadas de quen son. E chámanlle mirar por si a responder ao inmediato, ao que sinten como a emoción. E as túas emocións non son ou non deben ser donas de ti. Ti, persoa, ser humano, racional e adulto, o que ten que ter o control das súas emocións. Decir, agora fago merda, pois, polo que sexa, porque ti estás pasando unha mala etapa, e a min isto cáusame incomodidade, logo ignórote, e respondo á emoción, porque, evidentemente, soster a outra persoa, no sentido que vos queirades velo, causa disconfort. Claro que causa disconfort. Mas non é a outra persoa a que causa ese disconfort. É a túa emoción que ti, por inmadurez, non és quen de ter baixo control. E daquela, por inmadurez, reaccionas como a crianza e ves ese cheque en branco e agora anótaste para ti 1.000.000 de validación, de autovalidación de que ti podes marchar, desaparecer ou tomar unha decisión que a ti te alivia inmediatamente sen valorar o impacto que esta decisión ten na outra persoa coa que ti libremente te vinculaches. É isto. Logo, a persoa non está mirando por si, porque non está nin mirando para si. Está mirando fora que cousas lle provocan alivio inmediato, diversión espontánea como estímulo, como o scroll infinito que fai a xente da súa vida, acontecementos, prazer ou evasión de si mesmo no mundo de cara ás outras persoas. É isto. É complexo. E ao mesmo tempo é moi sinxelo. Sorpréndeme na miña idade atopar tantas persoas adultas que ignoran absolutamente quen elas son. Incapaces de porse ao mando de si mesmas, ao mando das súas emocións, e ser capaces de ter presenza de cara a outra persoa.
hai unha cousa que, isto eu creo que no vínculo de parella síntese así, a idea de que alguén loita por ti, corre atrás de ti, explícache cousas básicas de como ser persoa. Para min iso non é amor. Para min, se eu fixese iso, porque eu iso non o fago desde que tiña 25 anos, lo menos, non falaría do amor que eu sinto, falaría das miñas carencias para autorregularme e da miña incapacidade de elexir a unha persoa libremente. Libremente. E que ao mesmo tempo a persoa sexa libre. Falaría da miña cegueira para ver a outro ser humano completo. E valoralo polo que é e non polo que a min me dá. Eu creo que se entende que a persoa ten que darme o que me quere dar. E eu decido que fago con iso. A veces o silencio, que falaba eu estes días de estoicismo, que non quero falar de estoicismo, o valor do teu silencio tamén está cando nun vínculo unha persoa está actuando na súa vida, tomando as súas pequenas decisións, que teñen sempre un impacto en ti unha vez que te vinculas. E ti non estás observando, mira isto, mira isto, mira isto, mira isto, mira isto, senón que lle permites que ela mesma vexa, se mire. Ese tamén é o poder do silencio no estoicismo. O problema é cando as persoas non se miran. Din, miro por min, e non miran nada por si, porque non miran nin para si, repito, non miran para si. E aquí chega a idea de eu son unha boa persoa. E eu nunca fixen mal a nadie. Como se facer mal fora vir e darche unha hostia nas ventas. E dai para baixo, andar ao chou pola vida, ignorante de quen ti és e do impacto que ten nas outras persoas as túas pequenas decisións. Vivir ao chou fose, non, eu non fago mal. Non, eu non me dá a cabeza para ver quen son, para por aí, non sei, anticiparme a min mesma, e daquela eu son unha boa persoa. Non vai así. Ser unha boa persoa costa traballo. Querer as persoas costa traballo. Ese traballo é algo teu contigo. Eu que sei que quero así as persoas, sei que costa traballo. Doume conta que non se valora. Gástase máis enerxía en aceptar unha persoa como é, porque require non responder ti ás túas emocións inmediatas. Joder, xa veu outra vez comerme conto. Sí? Isto sentímolo todas as persoas. E logo está a nosa parte racional dicindo, veu co mesmo conto porque lle preocupa. E se a min me importa a persoa, vou escoitar o mesmo conto. E voulle axudar a pensar. E eso que ti faz de soster esa incomodidade non ten nada que ver ca persoa, ten que ver contigo. A incomodidade é túa. E a persoa non a puxo Dios nuestro Señor no mundo para que a ti, non sei, che vai a ben agora. As persoas somos todo. Non podes ter o prazer, a diversión inmediata e a escoita, a axuda que a outra persoa che pode brindar e que isto sexa sempre un remanso de paz. Isto non vai así. O que eu entendo sobre amor. Amor no sentido amplo.
amizade e todo máis. É isto. Creo que é fácil de entender e creo, unha vez máis, que no discurso todo o mundo o ten claro. O que a xente non ten é a capacidade de querer así e tristemente de porse parellos con alguén que lles quere así. A quen non lle guste que lle queiran ben, que vaya onde dean merda. E ademais eu, nesta altura, cando me queren manipular, mira, eu tamén estou no mundo. Sei a maneira que teño de querer. E non me vende ninguén que cada vez que sai aí atopa media dúcia de persoas como a min. A min isto non me vende ninguén. Porque eu tamén estou no mundo. Porque eu tamén tive na miña vida persoas que dicían quererme moito e o mellor era certo. Pero non están dispostas a xestionar o amor. Querer é unha emoción así que a veces é como, quérote moito, como enfadeime moito ou estou moi triste. E despois iso hai que xestionalo. O amor hai que xestionalo. E pasa por todo isto que eu digo. E non é sempre cómodo. Claro que non. E que non somos un can que lle dá o rabo, hostia. Somos seres humanos, somos complexos. Que con 48 anos diolo paje e ter certo nivel de madurez emocional, afectiva. E un cerebro racional que se pon ao mando da persoa que eu son. E os meus altos estándares para vincularme con outros seres humanos. Sexa amizade, familia, parella. Estes son os meus altos estándares.